Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V, xoves 12 de setembro. Xavier Vence, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, recén chegado de Cataluña, onte participaba en ese acto multitudinario da Diada. Como foi a xornada? Pois a verdade é que foi unha xornada de democracia plena, unha xornada moi pacífica de participación ciudadana, de participación de todo o pobo, non? Nesa celebración desa diada tan singular que foi a deste ano, cunha reivindicación moi potente, onde se viu, eu o que puiden observar realmente é un pobo que decidiu claramente tomar o futuro nas súas mans, non? E que hai un compromiso moi transversal que abarca, eu creo que neste momento, a inmensa maioría da ciudadanía que está decidida a facer de Cataluña un país que conte no mundo e a gobernarse, non? Por de pronto, plantexan con moita claridade que queren ser eles os que decidan sobre as súas cousas e sobre o seu futuro, non? En ese sentido, fano ademais con un gran civismo e con unha grande, digamos, alegría. Alegría tamén, non? Envexa? Sentiu envexa? Bueno, non é exactamente a palabra, pero sin dúbida o que vin onte en Cataluña é un estímulo para aqueles que creemos que os pobos, si queren ter realmente un futuro, teñen que tomar a decisión de ser eles os que se fagan cargo dese futuro. Teñen que ter a valentía de querer tomar as decisións por si mesmos e non esperar a que outros lles resolvan os seus problemas, que é o que eles están vendo con enorme claridade, non? E sin dúbida, os galegos, os nacionalistas galegos, pois temos a aspiración de que tamén ese mismo desexo de tomar o noso futuro nas nosas mans sexa compartido pola inmensa maioría dos galegos, porque sabemos que é a garantía de que poidamos ter un futuro algo máis ilusionante co que nos ofrece o panorama actual e as políticas actuais, non? Falaremos enseguida de Galicia, pero baixo o seu punto de vista, que foi o que provocou, non sei como definilo, este estourido independentista? É certo que o sentimento nacionalista en Cataluña está máis asentado e máis mayoritario que no caso de Galicia, pero tamén é certo que nos últimos 3 anos, 4 anos, bueno, pois parece que efectivamente a necesidade de independencia multiplicouse. Por qué? A que atribúe vostede este estourido, como decía? Home, eu creo que é unha combinación de factores, non? Eu creo que hai un desexo longamente vivido de unha grande parte do pobo catalán de ser unha nación e de gobernarse a sí mesmos. Hai unha grande parte da ciudadanía catalana que ten esa aspiración moi enraizada. Por outro lado, eu creo que houbo un proceso que foi a elaboración do novo estatut e a reacción que o goberno central e os poderes centrais tiveron en relación a ese estatut aprobado por absoluta maioría dos cataláns e refrendado nun referéndum popular que foi, como se dixo naquel momento, pois cepillado e que foi absolutamente laminado no que eran as súas aspiracións máis importantes polo Congreso dos Diputados e despois polo Tribunal Constitucional. Eu creo que aquelo foi, tuvo un efecto, digamos, foi sentido polos cataláns como unha auténtica humillación do poder central, non? Nese sentido, eu creo que é o efecto é unha reacción este estourido desa aspiración catalana a gobernarse por si propio de forma tan absoluta mayoritaria, é de algunha forma tamén unha reacción ao centralismo madrileño que desde os anos 2000 en diante foi cada vez collendo máis corpo e máis forza e que foi o que levou a cabo ese proceso de laminación das aspiracións que contiña o novo estatut, non? E despois eu creo que sobre esa base tamén se deron conta ao longo desta crise, a partir do ano 2009, déronse conta de que para facer frente á crise, desde logo o Estado español e o Goberno central non lles era de moita axuda, non? En ese sentido, eu creo que os cataláns neste momento ven con moita clareza. que necesitan ter instrumentos propios para poder sair desta crise na que estamos metidos. Pero vostede cree realmente isto, que un dos argumentos dos partidos que propugnan a independencia, que esa crise económica que parece que en Cataluña, polo que sabemos, ten componentes especialmente dramáticos, esa crise non sería igual si Cataluña fora independente? Estarían fora do contexto de crise no que estamos nestes momentos? Eu creo que, desde logo, tanto Cataluña como Galicia, si tuviéramos instrumentos de goberno potentes, si tuviéramos os instrumentos típicos dun Estado para facer frente á crise, sin dúbida a crise non tería a profundidade e, sobre todo, non se prolongaría o tempo que se está prolongando. Eu creo que un dos problemas que pon de manifesto esta crise é que fallaron a capacidade de tomar decisións pegadas ao terreo para, digamos, protexer os sectores produtivos e para impulsar e dinamizar os sectores produtivos por parte dos países, non? Entón, nese sentido, eu creo que, sin dúbida, os cataláns foron plenamente conscientes de que a crise sería moito máis facilmente abordable tendo instrumentos de autogoberno máis potentes, igual que eu creo que en Galicia, si tuviéramos unha capacidade para tomar decisións sobre cuestións tan importantes como, por exemplo, para evitar quedarnos sin un instrumento financieiro como nos están deixando neste momento co desmantelamento e liquidación das caixas e agora a liquidación definitiva do noso sistema financieiro de Nova Galicia Banco, para ser entregada desde Madrid, porque o van decidir en Madrid a quen sexa un gran banco español ou un catalán, ou mellor un banco catalán, ou ao mellor un gran fondo de investimento especulativo internacional, non? O certo é que si tuviéramos capacidade de tomar decisións desde aquí sobre esas cuestións, si tuviéramos capacidade de tomar decisións para que a crise do sector naval se pudera xestionar dunha forma diferente a como se xestionou, si tuviéramos instrumentos para tomar decisións tamén importantes para evitar que o deterioro, por exemplo, do sector agrario ou do sector pesqueiro fora tan acelerado como foi nestos últimos tempos, pois posiblemente a crise sería, porque estamos nunha crise que nos afectaría tamén, pero sería unha crise sin dúbida moito máis amortecida, unha crise moito de menor alcance e sobre todo estaríamos neste momento creando as condicións para saír da crise, porque o problema é que nestas condicións e coas políticas que se están implementando desde Madrid, desde o goberno central, pensando no que les están pensando, pois desde logo non nos permite albiscar que para Galicia teñamos un escenario moi brillante ou moi ilusionante no futuro, non? Como cree que vai acabar este proceso? Falo de Cataluña, porque parece que a vontade de que se convoque esa consulta é irrenunciable por parte das forzas políticas catalanas, de algunhas das forzas políticas catalanas, e de momento parece que a vontade do goberno central pasa por non autorizar esa consulta. Que vai pasar? Bueno, eu creo que cando un pobo decide tomar o futuro nas súas mans, como decidiu o pobo de Cataluña, e o fai de forma tan mayoritaria, tan democrática, e con tanta, digamos, con tanto espírito pacífico e digamos, de convivencia, eu creo que é difícil parar ese proceso, porque é un proceso que está moi enraizado no corazón deste momento da inmensa maioría dos cataláns. Polo tanto, eu creo que é un proceso que é obrigado darlle unha saída a través dun cauce democrático. Nese sentido, o que eles están reivindicando é o dereito a decidir, o dereito a poder pronunciarse nas urnas sobre que futuro queren, si queren que tipo de relación queren co resto do Estado español, e polo tanto, eu creo que o goberno central, os poderes centrales están obrigados a darlle unha saída en positivo a iso. E se non sucede eso, se non sucede, vamos a poñer caso que siga insistindo o goberno central no que está dicindo, que sería anticonstitucional e que non hai encaixe legal para esa consulta. Se as posicións non se moven, si continúan no punto no que están agora, que escenario vislumbra, señor Vence? Eu é que non podo situarme noutro escenario que non sexa o democrático e que sexa o do respeto á vontade mayoritaria expresada nas urnas pola ciudadanía catalana. Eu non podo neste momento admitir ou pensar, tan só pensar outro tipo de escenarios e de solucións que non sexan as estrictamente democráticas, non? Eu creo que no mundo no que estamos, na Europa na que estamos, unha solución que non pase pola expresión da vontade mayoritaria da ciudadanía nas urnas, eu creo que non é admisible, non é tolerable. Polo tanto, eu creo que o goberno central, en particular as forzas políticas que pilotan, por decirlo así, o Estado español, sexa o Partido Popular, sexa o Partido Socialista, farían moi ben. En tomar con todo o realismo necesario, pero con un espírito claramente democrático, este problema para resolvelo en positivo, non con bravuconadas, non con saídas fora de texto, senón que eu creo que é necesario que entendan dunha vez que hai unhas aspiracións dun pobo que son lexítimas, que esas aspiracións parece que son moi maioritarias e polo menos debe haber a oportunidade de que se chequee con un proceso de referéndum, que se chequee si esa vontade é realmente mayoritaria ou non. Cando fala de bravuconadas, a que se refire concretamente? Bueno, algunhas expresións que se escoitan nos últimos tempos por parte de algúns dirixentes do Partido Popular. Que foi o que máis lle chamou a atención neste proceso? Algunha cousa que lle parecera especialmente Bueno, eu creo chamativa? que houbo moitas frases desafortunadas de dos diferentes membros do goberno e de membros do Partido Popular. Eu creo que todo o que sexa desprecio á vontade popular e o desexo de expresar democráticamente esa vontade popular, eu creo que é, sin duda, algo que non debe coller dentro do sistema democrático e dos valores democráticos. Ata que punto o que está acontecendo en Cataluña está mudando a estratexia e o discurso político do Bloque Nacionalista Galego? Pois eu creo que fundamentalmente en nada. Nós temos a nosa propia folla de ruta porque somos unha forza nacionalista dun país chamado Galiza, que temos a aspiración de que Galicia sexa quen de gobernarse a sí mesma, de tomar as decisións por sí mesma para garantirmos un futuro diferente ao que nos ofrece o goberno central e o Estado español, e nese sentido temos unha folla de ruta que vén de moi atrás, a folla de ruta do nacionalismo galego de sempre e en particular a do BNG. Que ocurre? Que o que está ocurrindo en Cataluña, o que está ocurrindo en Escocia, o que está ocurrindo en Flandes, o que está ocurrindo en Valonia, o que está ocurrindo no País Vasco, donde vemos que non somos os únicos que temos esa aspiración, sino que vemos que hai moitos outros pobos en Europa, pobos plenamente democráticos, pobos dinámicos, pobos que realmente aspiran a xogar un papel importante no económico e no institucional a nivel europeo, pois que están nese mismo proceso de conquistar capacidade de decidir para os seus propios países, non? Entón, nese sentido, nos reforza, nos dá azos para continuar nesa batalla, porque entendemos que non é unha aposta, digamos, que poidamos considerar que é unha ocurrencia ou unha diletancia ideolóxica, senón que é algo que outros moitos pobos comparten connosco e que é algo perfectamente normal, non? E que nese sentido o que ocurre en Cataluña nos vai dicindo que iso é posible e tamén nos vai dicindo formas en que iso se pode construir e reforzar e facer, digamos, máis intenso e máis profundo o proceso de socialización desa aspiración, que é unha aspiración normal de calquer pobo, non? Preguntáballe pola evolución, digamos, do discurso do Bloque Nacionalista Galego, coincidindo co proceso catalán. Imos lembrar algunhas das cousas que escoitamos nestes últimos tempos en relación, bueno, pois, cun suposto proceso soberanista aquí en Galicia. Imos velo. Un dos anuncios cos que o BNG chama a mobilización do vindeiro domingo en Santiago. Ei, ei, que ninguén queira decidir por ti. Se che apetece, vémonos o domingo ás 12 na Alameda de Santiago, na mani do Bloque por unha Galiza soberana. Pra que ninguén decida por nós. Soberanía, Galiza ceibe ou poder popular son termos que aparecen na mensaxe. A expresión patria soberana está no lema que emprega na súa páxina web oficial. Un capítulo que tamén se recolle nos propios estatutos do BNG. Queremos compartir a loita política, en particular pola soberanía. Estas que ven son imaxes da vía catalana onte. Xunto ás pancartas en prol da independencia exhibidas polos políticos antes da cadea humana, aparece unha deputada do Bloque no Congreso. É Rosana Pérez, a mesma deputada que ven na reunión mantida polo Bloque con Amaiur e Esquerra Republicana o pasado mes de xuño. O desenlace a esa tensión non pode ser outro que a ruptura democrática das nacións en Estado. Ruptura que, moi ao noso pesar, parece que terá que ser unha ruptura unilateral ante a negación a unha saída pactada e democráticamente administrada. O Bloque mantivo nos últimos meses distintas reunións con outras formacións nacionalistas na procura dunha fronte común para reabrir o debate das nacións en Estado. Cada vez está más claro. Que nuestra democracia no tiene cabida en la democracia española. Se proclaman demócratas, actúan, hai que decirlo, en fin, con tintes fascistas, pero yo quiero decir también que temen este debate, temen el debate porque no tienen ningún argumento sólido. E ten virado o seu discurso da solicitude de maior soberanía e competencias para apostar directamente pola independencia. Gora Euskadi askatuta, gora viva Cataluña libre, viva Galicia teibe. No último estudio do CIS sobre Galicia, publicado no pasado mes de xuño, un 18,5% dos galegos se considera nacionalista. A porcentaxe sobe ata case un 23% no caso dos menores de 45 anos. Eso sí, apenas 3 de cada 100 galegos se consideran nesa enquisa independentistas. Bueno, decía nese vídeo ruptura unilateral, ruptura democrática unilateral, decía. Que significa ruptura unilateral? Bueno, o que creemos é que un proceso como o que se está plantexando ten unha ruta, unha folla de ruta que é a de que cada país, cada nación neste caso, vaya adquirindo e conquistando cuotas de poder, cuotas de soberanía cada vez máis importantes, non? En ese sentido, nós o que estamos plantexando é unha folla de ruta que debe ser unha folla de ruta realista, que debe ser acompañada pola maioría do pobo galego. Sí, pero ruptura unilateral significa o que significa. E a cuestión é que cando se chega a unha situación na cual a maioría da población quere realmente facerse cargo plenamente do goberno do país e si resulta que da outra parte, da parte do goberno central do Estado español, pois non hai esa capacidade de interlocución, non hai esa capacidade de entendimento para encontrar unha solución mutuamente satisfactoria, como parece que é a situación ou o estadio no que están as cousas neste momento no Estado español, pois nese momento está claro que é a iniciativa de cada pobo a que debe marcar a folla de ruta. Non podemos esperar a que en Madrid nos digan sí a todo o que nós queremos, claro, porque sabemos que Madrid ten a súa propia estrategia. Perdóname que insista, o sea, Cataluña está nun proceso distinto, nun momento do proceso distinto, explíqueme exactamente nese caso como tería que ser esa ruptura unilateral, insisto, no escenario anterior, no caso de que o Estado non acepte que se produza esa consulta, supoño que ese sería o momento da ruptura unilateral que vostede di. Bueno, a ruptura unilateral dáse en calquera caso no momento en que un país ou un pobo decide acceder á súa soberanía, non? Si é posible outro tipo de acordos pactados cos diferentes pobos, por exemplo, que configuran o Estado español, eso implica un acordo multilateral, non? De feito, ao longo dos últimos 20 anos houbo diferentes propostas nas que o BNG participou de intentar construir un Estado plurinacional donde se puderan artellar o recoñecimento das diferentes nacións sin Estado que hoxe hai no Estado español co consenso de todas as forzas políticas do Estado español. Obviamente, ese proceso fracasou, a estrategia da modificación do Estatuto catalán foi precisamente a expresión dese fracaso, desa vía, porque os partidos estatais, os poderes estatais negáronse a aceptar un reacomodo das nacións sin Estado dentro da Constitución española. Polo tanto, está claro que houbo unha negativa radical por parte do centralismo a ir cara a unha nova redefinición do modelo de Estado, non? Entón, nese sentido, o que nos revela esta experiencia e esta historia é que, posiblemente, por desgracia, a única forma de encontrar unha salida satisfactoria para as nacións sin Estado é o proceso dirixido, digamos que a súa propia estrategia e co propio ritmo de cada un deles, que obviamente cada país ten a súa propia realidade, a súa propia historia e a súa propia forma de administrar as súas aspiracións estratéxicas, pero está claro que vai ser a decisión de cada país o que marque ese ritmo e o que marque a forma de resolver ese desenlace, non? Fala de, sempre falan, nese vídeo lembrábamos esas palabras, falan sempre de proceso democrático, pero claro, é que as maiorías en Galicia din outra cousa. Comentábamos esa enquisa do CIS, que fala dun 18,5 de galegos que se declaran nacionalistas e bueno, a representación que hai no Parlamento nestes momentos di o que di. Como se encaixa esa apelación á democracia cando neste país que é Galicia as maiorías din o que din? Bueno, eu creo que as realidades non son estáticas, son dinámicas, móvense xustamente sí, en función. Pero a realidade no caso do Bloque foi ao revés, en non? función, bueno, pero eu creo que ten outro tipo de causas, non outro tipo de factores. Eu creo que o nacionalismo en Galicia é máis importante na sociedade do que poda aparentar na representación institucional. Claro, pero como medimos, entón? Bueno, estos datos que acaban de dar desta estadísticas precisamente reflicten que hai un porcentaxe moi elevado da poboación galega que se declara ou se sinte nacionalista. E ademais isto depende moito de como van evoluindo as cousas e como vai madurando a forma de entender os problemas e as solucións ás cousas, non? Perdón, os procesos electorais entón non reflicten exactamente cal é o peso do nacionalismo en Galicia? En cada momento sí, pero a realidade vaise movendo ano a ano e de convocatoria electoral a convocatoria electoral, non? Entón, cando a ciudadanía, cando a población se empeza a dar conta de que a configuración actual do Estado, que o tipo de políticas que se están levando a cabo nestos últimos anos desde Madrid, nun proceso de recentralización de competencias absoluto, pensando fundamentalmente para atender os intereses e a estrategia dos grandes lobbies económicos madrileños, que non son os intereses de Galicia, senón os lobbies os intereses desos lobbies económicos madrileños, que son os que están marcando a estrategia económica e política no Estado español, pois cando a xente se dá conta de que iso non é o que nos interesa, empeza a pensar de outra maneira, non? Entón, nós, eu creo que vemos claramente que cada vez máis galegos se dan conta de que este tipo de políticas que ten o centralismo, que ten o Partido Popular neste momento, non son políticas para saír do país, para saír da crise, non son políticas para o futuro do país. Creemos que a situación que se vai agravando cada vez máis, a situación social que é cada vez máis difícil, non? Hai unha situación realmente límite no país, unha situación social de crise absoluta por la perda de emprego, por la tasa de paro elevadísima que hai, polo empobrecimento de unha grandes capas da poboación, sí. A xente dáse conta que nese escenario e con ese tipo de políticas non hai realmente esperanza de futuro, non? Entón, a xente empeza a ver as cousas de outra maneira, non? Pero empeza a ver que hai que entón, nese contexto que está explicando, o sea, como explica, perdónome a redundancia, que hai xusto un ano, cando a crise económica estaba, bueno, pois como estaba xa, en Galicia a xente votara non solamente maioritariamente o Partido Popular, sino que sacara máis deputados dos que tiña antes. Bueno, se a xente se está decatando de que estas non son as políticas, como é posible que reforzara o Partido Popular a súa maioría? Bueno, eu creo que temos un problema de capacidade ás veces de representación política institucional dos sentimentos da ciudadanía, e ese é un problema que os partidos políticos temos que resolver, as organizacións políticas temos que seguramente ser capaces de sintonizar mellor cos sentimentos da ciudadanía. Bueno, o PP parece que non ten ese problema, ten ese problema, porque nas pasadas eleccións o Partido Popular perdeu 150.000 votos en Galicia, non? E o que ocurre é que, digamos, que a dinámica que se dou na sociedade nese momento tampouco non permitiu artellar unha alternativa, pero o certo é que a ciudadanía non estaba nese momento contenta cas políticas do Partido Popular, houbo unha gran desafección con respecto ao que é o programa do Partido Popular, e non teño dúbida de que neste momento é moita máis xente, que dice a indignación que hai neste momento con respecto ás políticas do Partido Popular a nivel central e a nivel de Galicia é creo que cada vez máis forte e crecente. Eu creo que hai unha situación en que a xente está realmente hastiada, está realmente mesmo angustiada polo panorama que lle, non só que vive neste momento, sino o panorama que lle pintan esas políticas de cara ao futuro, non? Ese precisamente o que nos leva a convocar esta movilización do 15 de setembro para ser capaces de darlle expresión a ese malestar que creemos que hai na sociedade con respecto ás políticas do Partido Popular. E eu creo que se houbera neste momento unha convocatoria electoral, como debería haber polo que hoxe estamos vendo digamos, de desgoberno, tanto a nivel central como a nivel de Galicia, e pola situación de corrupción absoluta do Partido Popular, tanto a nivel de Galicia como a nivel central, bueno, pois se houbera neste momento unha convocatoria electoral, eu creo que o panorama que saliría desas eleccións non me cabe duda que sería completamente diferente. E no caso do Bloque, cal sería o panorama nestes momentos? Pois eu non teño unha bola máxica para poder dicilo, pero eu creo que neste momento, sin duda, moito mellor na medida en que, digamos, teñamos a oportunidade de trasladar á ciudadanía as alternativas que vimos defendendo desde o BNG, Que se están defendendo nas institucións donde estamos, no Parlamento de Galicia, no Congreso dos Diputados, e o que estamos facendo nos concellos donde estamos gobernando, na medida en que eso chegue á ciudadanía e o perciba, eu creo que moita máis xente será quen de apreciar que efectivamente hai outras formas de encarar a crise, hai outras formas de gobernar, hai unhas formas honradas de relacionarse coa ciudadanía e co poder, e desde logo hai alternativas a ese proceso de destrucción continuada do emprego, do tecido empresarial e desa situación de desmantelamento tamén das nosas institucións de autogoberno, porque eso é o que estamos vendo nestes últimos tempos, non? Creo que si tuviéramos, digamos, ocasión de chequear cal é a opinión da ciudadanía neste momento, o panorama político que saliría en Galicia sería sustancialmente diferente. En ese camiño que vostede vislumbra, ou ese pronóstico que fai de que se hoxe houbera eleccións os resultados para o Bloque serían diferentes, cal cree vostede que ten que ser a relación con Anova? Bueno, eu creo que, sin dúbida, o nacionalismo en Galicia ganará en protagonismo social e institucional na medida en que sexa quen de ofrecer á ciudadanía unha alternativa única, unha alternativa en todo caso consensuada, acordada, non? Eu creo que a división non favorece, digamos, o ánimo desa base social que hai hoxe no país, que aspira a ter un país con máis competencias, con máis capacidade de decidir e con outro tipo de políticas, non? Pero, desde logo, nós temos toda a disposición de reconstruir o espacio nacionalista para ser capaces de ofrecer realmente unha alternativa ilusionante ao país, que eu creo que necesita esa alternativa ilusionante porque, desde logo, non a dá o Partido Popular, non? Nós estamos traballando nesa dirección, estamos ofrecendo, desde logo, con toda a, digamos, a vontade e a disposición a reconstruir, a retecer todo o que sexa necesario para poder ofrecer ao país unha alternativa nacionalista e potente, non? E en que posición están? Porque nestes momentos, claro, Anova, non Anova, a coalición que Anova ten con Esquerda Unida ten máis deputados que o Bloque Nacionalista Galego no Parlamento. Quero dicir, quen está poñendo as condicións dese reencontro? Bueno, eu creo que ten que ser un proceso no que todas as partes deben poñer, digamos, o mellor das súas ideas e o mellor da súa disposición e a ilusión de construir algo que seña beneficioso para o país. Nós pensamos en clave de país, non en clave única e exclusivamente das siglas ou dos intereses dunha determinada organización política, non? En ese sentido, creo que é responsabilidade de todos ser capaces de facelo poñendo xenerosamente digamos, o que son as ideas e o que cada un pode aportar. Eu creo que con Anova e sobre todo cos miles de militantes nacionalistas que non están organizados no país, hai a posibilidade de construir realmente unha alternativa nacionalista que sexa quen de chegar a unha fracción moi considerable e mesmo co tempo maioritaria do noso país, non? Antes nacionalistas ou antes de esquerdas? Eu creo que nun país como o noso o fundamental é a defensa clara dos intereses de país e a defensa... Pois antes nacionalistas, entón. No, vamos a ver, a cuestión é que eu creo que non é posible facer políticas de esquerda si non temos competencias, si non temos capacidade para tomar decisións importantes. Non é posible implementar políticas de esquerda, políticas progresistas, si non hai, digamos, unhas condicións de soberanía suficiente ou de capacidade para tomar decisións como país nunha determinada dirección. O sea, que Esquerda Unida non sería capaz de facelo, entón, por poñer un exemplo concreto. Si as decisións nos veñen dadas de fora, si as decisións son tomadas en Bruselas ou en Madrid, claro, aquí o marxen de maniobra para facer unhas políticas de esquerda son moi escasas. Si temos un marco competencial diferente, si temos instrumentos para poder facer políticas económicas e sociais de esquerda, entón sí é posible facer políticas de esquerda, si non, non. Entón as competencias, a capacidade de decidir, a soberanía que temos para tomar decisións é unha precondición para poder adoptar unhas políticas no social diferentes, non? Unha precondición, entón, que os alonxa dun xeito definitivo, insisto, de Esquerda Unida, que é a outra pata da coalición de Anova. Vamos a ver, nós neste país creemos que todas as forzas progresistas que teñen un proxecto e un modelo de sociedade diferente á do Partido Popular, temos a obrigación de entendernos e de ser capaces de apoiar aquelas iniciativas que vayan nunha dirección compartida, non? Outra cousa é que nós somos plenamente conscientes de que a construción dese marco de competencias, dese marco para poder tomar decisións como país en Galicia, implica un plantexamento claramente soberanista, non? Entón, todos aqueles que compartan esa aspiración digamos, de traballar por ter esos instrumentos para implementar outras políticas, pois sin dúbida podemos traballar con eles, non? Non hai ningunha limitación en canto a iso. Que ocurre? Que hai que saber cal é o espacio e a vocación política de cada un. As forzas que se definen claramente como forzas estatais ou como forzas españolas teñen claramente un marco de referencia e unha obediencia que non é a nosa, non? Pero o cual non quere dicir que non haxa posibilidade de entenderse e de acordar moitas cousas, como de feito demostramos alí onde hai ocasión, tanto no Congreso dos Deputados como no Parlamento de Galicia. Hoxe hai unha noticia que ten que ver con un grupo que se chama Resistencia Galega. Catro dos seus membros foron hoxe condenados a entre 10 e 18 anos de cárcere. Foron condenados expresamente por pertencer a un grupo terrorista, que é a primeira vez que son cualificados como tales pola Audiencia Nacional. Que lle parece a vostede esta sentenza? Bueno, vamos a ver, eu a verdade é que non tuven aínda ocasión de ler en profundidade as 100 páxinas que ten esta sentencia. Eu creo que neste tema cómpre ser prudentes e cautelosos e vamos a analizar en profundidade o contido desa sentencia. Polo que puden ver, nesa sentencia conclúese que en Galicia hai un fenómeno terrorista. Eu, a verdade é que vamos ver cales son as probas que se sustancian ou que se recollen nesa sentencia ao respecto, pero desde logo eu a sensación que teño non é de que en Galicia haxa un fenómeno terrorista. E creo que a inmensa maioría dos cidadáns deste país non perciben que aquí haxa un fenómeno terrorista, non? Polo tanto, eu creo que teño a impresión de que hai que tratar este tema con moita prudencia, non vai a ser que cunha sentencia que está feita con unha lei antiterrorista que efectivamente permite ao mellor unha interpretación moi laxa do que se considera terrorismo ou non, que ao mellor feitos que hai uns anos podían digamos, ser xulgados simplemente como actos vandálicos, pois resulta que a lei antiterrorista permite, con unha certa discrecionalidade na interpretación por parte do xuez, calificalos como actos terroristas. Si é así, si o problema é deste tipo, eu creo que temos que ser moi prudentes e chamar a prudencia tamén a todas as instancias, porque non vaya a ser que cunha decisión dese tipo estemos creando máis problemas dos que se poden resolver. Eu teño a sensación de que estamos nun momento onde unha parte da instancia política estatal da dereita e tamén doutras instancias dos poderes do Estado están nunha estrategia efectivamente de criminalización de todo aquelo que sexa resposta, contestación ás políticas existentes, non? Desde logo, gustaríame comprobar que non é o caso desta sentencia. Desde logo, o que si me gustaría é que en todo caso esa sentencia non sexa utilizada para no futuro criminalizar calquer tipo de resposta ou de contestación social, porque entón iríamos por moi mal camiño e o que faríamos era agravar moito a situación do país e tamén a calidade da nosa democracia. Claro, pero sí que é certo que aquí houbo atentados con artefactos explosivos que afectaron a determinadas sedes de determinados partidos políticos. Esto é así, non? Parece que sí, nós efectivamente condenamos no seu momento todos os actos de violencia que hai dese tipo, pero unha cousa é que poda haber algún acto dese tipo e outra cousa é concluir que aquí hai. Pois un fenómeno terrorista casi, digamos, plenamente consolidado, e que aquí hai pois unha organización terrorista que parece que ten, digamos, o país aterrorizado. O sea, que non concorda ca sentencia da Audiencia Nacional de que Resistencia Galega é un grupo terrorista, non lle dá esa consideración a Resistencia Galega. No, eu o que xa digo, teño que ver cal é a fundamentación concreta e detallada da sentencia, pero eu o que digo e o que afirmo é que non observo en Galicia, como creo que non observa ninguén, é a existencia dun fenómeno terrorista, non? Afortunadamente, non? E entón eu o que creo é que si hai algún outro tipo de actos ou de actos que podan ser considerados puntualmente delictivos, deben ser perseguidos e xulgados, pero como tales actos delictivos ou vandálicos individuales. Eu o que creo é que non axuda nada a resolución dese problema darlle ese calificativo tan ampuloso e ao mesmo tempo tan grave de que eso forme parte dun fenómeno terrorista no país que xa digo eu como tal non o vexo, non? Quere decir que eses artefactos explosivos que estouraron en sedes de partidos foron actos vandálicos e non terroristas? No, o que quero dicir é que todos son actos, Pregúntolle. son actos obviamente violentos, non? Son actos obviamente pero violentos. Non terroristas. O carácter de terrorista eu creo que responde a outro tipo de calificativos. Eu creo que todo o mundo entende que hai actividade terrorista cando hai un fenómeno, digamos, na sociedade con outro alcance, con outra dimensión e con outro impacto, non? Entón eu non teño a sensación de que a ciudadanía galega perciba iso, que é algo que é condenable. Nós condenámoslo no seu momento con contundencia, porque creemos que non é admisible ningún acto de violencia no noso país, e polo tanto, nese sentido, eu creo que o que cómpre é non exaxerar a calificación dos feitos ou desos fenómenos, convertíndoo en base a unha lei que é unha lei de excepción, que é a lei antiterrorista, sí, que se promulgou no período de Aznar, e que é unha lei que pode conculcar logo ou permitir conculcar con grande facilidade dereitos de cidadáns que non teñen desde logo nada que ver con o que podan ser esas actividades violentas de persoas ou de singulares, non? Enseguida voulle dar paso a Lois Balado, que lle vai facer unha pequena enquisa, pero hai dous asuntos de índole económico que quería comentar con vostede. Unha tiña lugar hoxe, que foi esa xunta de accionistas de Pescanova, a situación da pesqueira desa multinacional, desa xoia que tiñamos en Galicia, parece que a que é, e outra é a inminente subasta, parece que acelerada, de NCG, que vai empezar o proceso, seica o vindeiro luns. Si Galicia estivera nunha posición de soberanía diferente esa a que aspira o Bloque Nacionalista Galego, cree que a situación de Pescanova e a de NCG sería distinta nestes intres? Eu creo que, desde logo, o enfoque da solución do problema das caixas e de Nova Galicia Banco sería completamente diferente. Neste momento, nós creemos que debe ser así, que ten que ser así. A decisión sobre o futuro de Nova Galicia Banco non se debe adoptar en Madrid con criterios madrileños e con criterios dos intereses do sistema financieiro español. Nós creemos que Nova Galicia Banco é unha entidade fundamental, clave, un piar básico da economía galega, do presente e do futuro. Actualmente administra aproximadamente o 40% do aforro dos galegos e representa unha cuota similar no crédito neste país. Polo tanto, é unha entidade, por falar nos términos nos que se fala últimamente, unha entidade sistémica para Galicia, pero sistémica no sentido de que o país depende en grande medida da fortaleza desa entidade financiera. Polo tanto, nós creemos que a solución que se lle debe dar a unha entidade dese tipo temos que decidilo nós. Temos que dicilo pensando no futuro da nosa economía productiva, das nosas empresas e do emprego do país, e, desde logo, creemos que a solución non pasa por liquidala e entregala con esos 9.000 millóns que lle metimos de recursos públicos de todos os galegos, entregala a un gran banco español ou un fondo internacional. Por lo tanto, creemos que é un despropósito o que se está facendo con Nova Galicia Banco e pode ter unhas consecuencias moi desastrosas para o futuro. Polo tanto, si pudéramos decidir como galegos, non me cabe a menor duda de que Nova Galicia Banco, desde logo, seguiría sendo unha entidade galega, seguiría sendo unha entidade. vinculada e ao servicio da economía productiva de Galicia, e eso é o que desde unha situación dunha Galicia con competencias, con capacidade de decidir, ocurriría, non? Desde logo, nós creemos, ademais, que a mellor forma de garantizar eso sería convertila nunha banca pública galega como a forma máis directa de conseguir iso. Pero en calquera caso, fora cal fora o modelo concreto, o que está claro é que nunha situación donde Galicia tivera competencias plenas en esa materia, a decisión non se adoptaría en Madrid, adoptaríamola nós en función dos intereses estratéxicos do país, non? E no caso de Pescanova, pois non digo que tres cuartos do mesmo, o que sí teño claro é que o que lle pasou a Pescanova é unha combinación de decisións absolutamente desastrosas duns directivos irresponsables que actuaron de forma fraudulenta e contra os intereses da propia empresa en beneficio personal propio, e por outro lado é o resultado tamén desa crise do sistema financieiro que nun determinado momento corta o financiamento que fora excesivo, claramente excesivo e irresponsable, pero corta o financiamento da empresa e que a asfixia financieiramente. Polo tanto, si tivéramos instrumentos financeiros volcados na estrategia de fortalecimento da nosa economía productiva, posiblemente Pescanova con unha dirección, desde logo, menos irresponsable, claro, tería un futuro moito máis seguro en interés no, porque ese do non país foi o e do problema emprego, de Pescanova. Non? Pescanova recibiu cartos públicos de abondo e recibiu tamén un trato preferente por parte das antiguas caixas. Quero dicir que nese caso sí estivo atendida, non? Nese período sí, o que houbo é un problema de colapso do financiamento unha vez que entramos na fase de crise e entón os excesos desas aventuras irresponsables de expansión de Fernández de Sousa en determinados negocios da empresa, en particular na acuicultura, por certo, moi apoiado no seu momento e apoiándose mutuamente no señor Núñez Feijóo, pois ao final acabou conducindo a unha bola de débeda insoportable para a empresa. E entón o problema aparece no momento en que as entidades financeiras non son quen de acompañar e de refinanciar ese volumen de débeda, non? E claro, esa asfixia financieira que agora ten, despois dunha gran sobreabundancia, pois é o que produce este colapso final. Si tuviéramos unhas entidades financeiras con outra capacidade de financiamento, sin dúbida, a solución a esas malas decisións do pasado podían ser menos traumáticas, non? En todo caso, nós creemos aínda que, sin dúbida, cómpre tomar decisións e cómpre tomar decisións para evitar a desaparición de esta empresa, porque é unha empresa clave para o país, nun sector no cual somos unha potencia a nivel mundial e temos que garantizar o seu futuro, non? Eu creo que nese sentido o goberno e o goberno galego ten que implicarse nunha solución de futuro, nun plan de viabilidade da empresa. Obviamente non regalando diñeiro, senón vixiando moi ben polos intereses dos galegos, pero tamén vixiando polo futuro dun proxecto empresarial e dos empregos ligados a ela, que son claves para o país, non? E o que sí é certo, ademais, perdona, sí. Fernanda, o que sí me parece tamén necesario decir é que nun país onde hai diñeiro á esgalla para rescatar as entidades financeiras especulativas para que sigan especulando, eu creo que ten que haber, en todo caso, diñeiro non para regalalo, pero sí para garantizar o tránsito dunha situación de dificultade a unha empresa importante da economía productiva para a súa recuperación. Eu creo que o rescate das empresas productivas debe ser unha prioridade, digamos, maior que o rescate das empresas ou entidades de carácter especulativo. Sí, pero supoño que controlando que se fai cos cartos, porque o que non se fixo, porque hai exemplos de inxeccións brutais de cartos públicos en empresas para reflotalas e que están na situación na que están. Por exemplo, Tessolar, no? Que máis cartos públicos non puido recibir. Efectivamente, que aí hai precisamente un modelo de capitalismo quinqui, no? De capitalismo de empresarios que viven das subvencións e de captar axudas públicas, pero que logo tan pronto remata, por deixan morrer os proxectos, que efectivamente é un modelo que nós non queremos que. Que continúe, pero que efectivamente durante un tempo o Partido Popular estuvo dando axudas, por exemplo, a Pescanova sin facer un seguimento das actividades e da xestión de Pescanova. Neste momento a Xunta de Galicia e o IGAPE, a través de Sodiga, participan algunhas empresas do grupo Pescanova. Ben, nós creemos que debía ter habido un control moito máis directo, porque había capital público de todos os galegos comprometido nesas empresas. Entón, eu non son partidario de entregarlle diñeiro aos empresarios regalado e que o xestionen como lle dé a gana. Cando hai recursos públicos enriba da mesa, sin dúbida é responsabilidade do goberno que representa os intereses de todos os cidadáns velar porque o destino desos recursos públicos se xestiona adecuadamente e cumple a función social para a que se destinou, que nese caso pois, era fortalecer unha empresa que para o país era moi importante, non? Pois Lois Balado, imos empezar con ese cuestionario. Boas noites, señor Vence. Bueno, son 10 preguntas sinxelas, si que nos gustaría que se mollase un pouco nalgunha delas. A primeira é... Pois dixo nalgunha, o sea que... Gustaríamos preguntar a primeira é, se se dese o caso, é unha hipótese, con quen preferiría formar goberno? Co Partido Popular, co PSdeG ou con Alternativa Galega de Esquerda? Eu creo que, desde logo, non hai dúbida que co Partido Popular o BNG non aspira a formar goberno, non? Eu creo que xustamente nós somos unha alternativa clara ao Partido Popular. Xustamente estamos convocando a todos os galegos para o día 15 de setembro a manifestarse de forma decidida e aberta contra as políticas do Partido Popular, que creo que están levando o país por un moi mal camiño, non? Cara ao desastre, cara ao abismo económico. Había outras dúas opcións entre as dúas? Obviamente, con todos aqueles que podamos compartir proxecto político e un proxecto de goberno, eu creo que sin dúbida sempre estamos dispostos a chegar a acordos cando iso permita conformar un goberno con un programa claro en interés do país. Imos coa seguinte: despois do vendaval, sabería dicirnos cantas forzas compoñen actualmente o Bloque Nacionalista Galego? No Bloque Nacionalista Galego hai unha única forza, que é o Bloque Nacionalista Galego, e que son os miles de militantes que forman parte do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, está entendendo a Lois Balado. A pregunta de Lois Balado non iba pola forza, iba no sentido literal da palabra forza. No, a forza que o BNG é unha forza, unha organización política que está composta... Cantas corrientes, cantos partidos? Pois corrientes hai unha grande liberdade por parte dos militantes dentro do BNG para compartir, para discutir internamente cousas, e hai, digamos, polo menos tres que están plenamente recoñecidos e que funcionan dentro do BNG, non? Correcto, eran tres. A terceira, parafraseando un pouco as palabras do ministro Berca, que dixera aquelo de españolizar os nenos cataláns, gustaríame preguntarlle se hai que galeguizar os nenos españois. Non aspiramos a tanto, non solo aspiramos a que deixen que os nenos galegos sexan galegos, podan aprender o galego e en galego, e que podan aprender outros idiomas, e cantos máis mellor. Non temos a aspiración de galeguizar aos españois como os españois teñen ambición de españolizar aos galegos. Nós, sin dúbida, non somos tan pouco respetuosos ca persoalidade e a identidade dos demais, non? Imos coa seguinte logo, pódese ser nacionalista e votar ao Partido Popular? En España, sí. En España hai moitos nacionalistas que votan ao Partido Popular. En Galicia? En Galicia eu creo que é difícil ser nacionalista galego e votar ao Partido Popular. Imos coa seguinte, unha pregunta de historia: que representan as sete cruces do escudo galego? Bueno, pois posiblemente poda haber interpretacións da simboloxía máis sofisticada, pero sin dúbida son as sete antiguas provincias do antigo Reino de Galicia. Podería citalas? Bueno, pois creo que a provincia de Betanzos, Mondoñedo, Lugo, Coruña, Santiago, Tui e Ourense. Moi ben. Non sei se dixen as sete, pero... Todas, moi ben. Esta está moi de actualidade, que prefire? A relaxing cup of café con leche en Plaza Mayor ou un chupito de licor café, por exemplo, na Praza da Quintana? Pois a verdade é que sin duda un chupito de licor café, porque polo menos é máis espirituoso, non? E con quen tomaría ese chupito? Con Xosé Manuel Beiras ou con Francisco Rodríguez? Cos dous xuntos. Cos dous xuntos, Sí, avisa para a foto, avise para a foto. Sí. Unha oitava, monarquía sí ou non? Obviamente, creo que o tempo das monarquías acabou hai moito tempo, é un anacronismo histórico, nós aspiramos a un goberno no cual todas as instancias a un país e a unha estrutura de Estado onde todas as instancias sexan elexidas democráticamente e, polo tanto, a monarquía pois, non é, como non é elexida democráticamente, pois non a compartimos. E, en todo caso, non aspiro a que Galicia teña un monarca, non? E se o monarca fose Alfonso X Sabio? Teríamos que volver moitos anos atrás. Moi ben, seguimos entón. Nun referendo, se se celebrase un referendo aquí en Galicia, que porcentaxe de galegos cree que votaría a prol da independencia? Pois eu creo que é unha hipótese que neste momento non está sobre a mesa, polo tanto tampouco non sei cal podería ser o resultado. Eu creo que máis que ese tipo de cálculos momentáneos e digamos estáticos, eu creo que o que temos é que pensar en como construír país paso a paso, acompañado de todos e da inmensa maioría dos galegos, para diseñar unha estrategia que sexa beneficiosa para todos, para o país, para poder tomar decisións en interés do país. E eu creo que ese tipo de cousas ocurrirán cando ocurra, cando a maioría da población deste país decida que ha de ocurrir, pero desde logo eu non me plantexo un referéndum neste momento, non? E imos entón coa derradeira, continúa a estrofa. Os bos e xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso rouco son. Moi ben, sei bastante ben, bueno, non? Pois... Pero o de ronco é certo, é bastante ronco, como podes comprobar, eh? Pero sin dúbida tamén é claro, non? Creo. Pois a ver vence, con esta encerrona rematamos esta conversa. A que hora é a convocatoria do domingo, xa para falar de... Pois temos esa movilización do domingo 15 ás 12 da mañán na Alameda de Santiago, para rematar na Quintana con un acto, esperemos que multitudinario, porque esperemos que todos os galegos vexan neste momento a necesidade de responder ás políticas do Partido Popular e de empezar a tomar o futuro noso do país nas nosas mans para poder termos algo de futuro, para poder termos algo de ilusión, porque isto a verdade é que é demasiado triste o panorama que nos pinta, que nos deixa e cara a onde nos vai levando o Partido Popular, non? Pois a ver, vence, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite, moitísima sorte tamén no futuro. Graciñas. Moitas gracias a vos, xa sabedes que é un placer. Recuperamos enseguida o fío da actualidade despois da publicidade, pequeniña pausa. Á volta falamos de cousas que están acontecendo, por exemplo, eses lumes que non acaban de dar tregua ao país. Á volta. Hace 53 años nacía en Galicia un imperio, siempre un paso por delante del sector. Pescanova fue la primera en congelar en alta mar. Era la líder del mercado a nivel mundial. Hasta que el 1 de marzo todo se desmoronó. Hoy el último Fernández abandona el proyecto. ¿Qué va a pasar con Pescanova? ¿Estamos escribiendo sus últimos capítulos?